estamos en Doade. Doade pertenece ao Concello de Beariz e entón en Doade pretende unha mina. É curioso, pretenden o que xa se fixo. En Doade houve moita minería, non deixou nada, simplemente deixou a emigración e que a xente tuvera que abandonar as súas casas e deixar hectáreas e hectáreas de terra que aínda a día de hoxe non nace ni a erva. Agora, algún iluminado alá por Europa dixo hai iso que lle chaman terras raras. Terras raras son eles que veñen aquí, destruyen o noso territorio, non nos van deixar nada máis que ruína, miseria, e xa nun rural galego moi despoblado, verdade, o que van deixar é unha terra vacía de todo. Entón, eu que non teño poder ningún, porque se pudera falar co presidente o mellor me facía caso, incluso co rei de Madrid se me fixera caso, pero eu non teño esa capacidade. Pero dixe, hombre, como eu vou por comarcas conto e fago que vexa, pois os próximos traballos vai ser dedicados a este concello, a esta comarca, porque xa non é solamente Beariz. Esta minería, se non se para, vai afectar a Forcarei, vai afectar a Lama, a Puente Caldelas, e temos que evitalo, porque unha das zonas mellor conservadas desde o punto de vista medioambiental, donde o home pouco tocou e se conservou como está hoxe, pois vendrán uns ingleses, vendrán uns de lá non sei onde, ou unha minería aragonesa que agora parece que é, e acabarán co que queda. Así que temos que evitar de que en Doade, na Serra do Suído, en Forcarei, a Lama, en Puente Caldelas, se faga esta minería que o único que vai facer é aquí, e aquí teño de fondo un pouco este mural que están confeccionando ao longo do día de hoxe, donde se ve unha imaxe a que podemos ver, se vimos pola carretera, eu viña ahora dende a Lama a Doade, e casi podría decir que o que miraba físicamente eso, pois temos que ver que loitar para que ese paisaxe se conserve tal como está e non que vexamos unha escombrera de pedras e de lodos e demais. Gracias. Axudar a xente de Doade e axudade a xente desta comarca e da Serra do Suído que non nos la saquen. Hasta logo.